barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O pervertido espido. Querida Carmucha, estou só na ducha, pensando en ti. Estou eu aquí, querida... Oh, deixádeme en paz! Xo sei, señor Max. Vaime multar por cantar na ducha desafinando. Ese galopín volveu desaparecer despois de timbrar. A ese non o multa o señor Max. En fin, vou seguir coa miña... Que fago agora? Onde está o gandulo de Stevie cando o necesitas? Chega xusto a tempo para me salvar a codia. Desculpe, señora Brioche, pero estánseme arrefriando as cachas. Ai! Un bolo espido pervertido! Un bolo espido pervertido! ¡Socorro! Vai avisar o señor Max, fixe na boa. Creo que non foi boa idea ver polo maratón de películas do pan malvado. Non teñas medo, Madaleno, isto está mellor. Os anuncios xa case acabaron. Volvemos con o pan malvado sexto, o asasino pervertido espido. Non vos asustedes, que son eu. Vou coller o sabre láser e desintegrar este asasino pervertido espido. Déixate de trapalladas, Bob. Ben sei o que temos que facer. Curso de defensa propia. Crees que nos dará tempo a aprendelo todo? Ei! Non fagas iso! Ai, Stevie! Arredemos, sabe o meu nome. Pásame o DVD do curso de zumba. Escorrentamos, Bob. Avisa a policía, os bombeiros, a garda forestal, os gardacostas. Neste edificio haberá algún veciño que non estea mal da cachola. Xa está! Fale a modo, señora Brioche. O que? Unha rebanda espida? Un pervertido? Espere, señora. Non! Tamén me persega a min? Señora Brioche, hai que avisar a todo o mundo. Hola, Bob. Sí, xa o sei. É moi perigoso. É indestrutible. O que? Un bolo espido pervertido. Formaremos un pelotón e daremos con el. Equivócase de número, esta é a tenda de gelatina. Anda, ceibo un degenerado espido. Oh, un cebo descalzo polo río non é perigoso. Lucy, abra a porta! Polo que máis queiras, abra a porta! Réndome. Mirade, vela aí o está. É o bolo espido pervertido. Que este sexa o seu derradeiro alento. Utilizados, machos. Panadeiro noso que estás en fermentar, santificado sexa o teu trigo. Se me salvas, prometo que serei unha boa rebanda. Non volverei pisar unha festa. Grazas, gran panadeiro. Non hei de esquecer a promesa que fixen. Era o que me faltaba. O teu disfraz é o mellor que vin nos últimos anos. De que más? Pois, se che digo a verdade, non sabería por onde empezar. Non o ves? É unha rebanda picante que esqueceu vestirse antes de sair da casa. Sí, picante. Iso mesmo foi o que pensei ao verme. Atención todo o mundo. Como máxima autoridade que hai neste edificio, comunícovos que anda ceibo un bolo espido pervertido que pretende matar a quen atope diante. Hola, Josie. Coñecémonos. Se nos coñecemos, non nos vimos nunca. Sí, xa mo parecía. Ah, por certo, ten cuidado
cuidado se atopas un cebo descalzo, sei que é perigoso. Un cebo? Non era unha rebanda espida. Oh, igual sí. Vaya, que cabeza. Último andar. Que raro, se este é o último andar, onde levan esas escaleiras? Sala de máquinas do ascensor. É o que fai subir e baixar o ascensor. Menos mal. Esa turba afervoada non me virá a buscar aquí. Ai, non. Vou quedar aquí para sempre esquecido, abandonado. Poñereime receso, matarame o mozo. Grazas, non era necesario, pero... Ei, quen anda aí? Manda truco, ti quen és? Non te asustes, mozo. Son un fuxitivo espido, igual que a ti. Pero vives aquí, só, rodeado destas máquinas. Sígueme. De onde sacaches todo isto? Do lixo. A xente de hoxe tira de todo. Cousas que están en perfecto estado. Ei, esa é a miña zafra. É túa. Atopeina no lixo, deixouna ali unha baguete e decidín collela. Stevie, mentirán. Dixo que entrara un refacho de vento pola ventá que levou a zafra. E como fas para comer? Sempre hai alguén que esquece a bolsa da compra no ascensor ou algún repartidor que deixa o pedido na porta e marcha despistado. E como acabaches aquí arriba? Un día saindo do apartamento así como estou, cunha toalla cubrindo o pandeiro, a moza do apartamento 71, a señorita Brioche, botou un berro e Max, o mozo repoludo, organizou un pelotón de busca. Grazas á miña desaparición, elixiron o superintendente do edificio. E foi así como acabaches aquí? Sí, foron pasando os anos e, digamos que, afíxenme. Pero non queres volver? Para qué? Aquí teño todo canto necesito. Non extraña los amigos. Teño a señorita Za. A señorita Za? Vouche presentar a miña compañeira. Esta é a señorita Zafra. Temos visita. Non sexas groseira con noso invitado, Za. Non é precisamente un pan con pasas, pero non é de boa educación falar así das visitas. Ai, a túa ironía é hilarante, Zafra, en serio. En fin, agora teño que volver para a casa. Non, por favor, queda un pouco máis. Caese ben a Zafra. E se xugamos unha partida a pataca quente? Pataca quente cunha zafra. Grazas por todo, pero mañá teño que madrugar, teño que marchar. Como pensas chegar? Vas a andar por aí vestido únicamente cunha toalla? Tes razón, xa non me acordaba diso. Boto de menos a miña vida. Espéranme moitos traballos absurdos dos que me despedirán. E, por suposto, moitos rexeitamentos por parte de Josie. Ese ta non, nin ese ta, nin ese ta tampouco. Ai, esta sí. Agora só tes que escribir aquí o teu nome e o enderezo e eu farei que te deixen xusto diante da porta. Cal foi o infractor que deixou aquí esta caixa enorme? O señor Osmar, apartamento 303. O paquete vai dirixido a ese moldiño rectangular. Ese Osmón non fai máis que comprar trangalladas. Son Osmar, señor Max. Como sexa, arredemo. Pois sí que pesa ben esta caixa. E ademais de pesada, esta cousa arma un barullo do demo. Señor Max, esa cara de decepción só pode significar que busca a Osmar. O pequeno moldiño desapareceu xusto cando apareceu o espido pervertido. Hai dúas clases de pans no mundo, os que afrontan o perigo e os que se fan pasar por estatuas. Está claro que colleu moito medo. Sempre foi así. Pero a min ese nunca me enganou. Non imagino o que é. Unha vez cortou a auga no edificio porque eu estaba instalando unha sauna ilegal. En serio? E outra vez chamou os bombeiros porque me puxen a asar castañas no dormitorio. Non me digas. E un día sacou para fora o sofá simplemente porque espallei nel a miña colección de insectos. Unha reacción exagerada. Ben, foi un verdadeiro placer deixarlle todas estas multas para que as pague, pero teño que ir indo. Case o esquezo. Esta multa é por deixar paquetes ruidosos no ascensor. Que teñas un bo día. Pero que mercaría este moldiño? Menos mal que desapareceu, así podo quedar co que haxa no paquete. O farelo encargou un boneco recheo a tamaño natural do bolo espido pervertido. Que cousa tan fea! Son eu, Stevie. E ten a mesma voz de pato doente ca Osmar. Stevie, que son Osmar! Non!
É o boneco do bolo espido pervertido. Faltache unha cocedura, Steve. Ah, Ai, non che hai nada como ir correctamente vestido.